Ti eres supersticiosa? Más o menos. Si pasa un gato negro me da como un poco de... De mal rollo. Sí, exacto. Si hay, por ejemplo, un andamio, suelo pasar por el lado contrario, pero por lo demás no suelo ser mucho. A mí me parece una tontería, pero bueno, son creencias, ¿no? Hay nas que respetar, entonces... Hai a superstición, se as hai de todo tipo, que se erguerse co pé dereito, que se o gato negro. Hoxe estamos nunha estación de autobuses onde non hai, xa non lo contou David compañeiro, non hai dársena número 13. Non, e de feito estás a ver o número, Susana, o número 25, pero estou con José Ramón Mosquera, ele é o xerente de Tusa, que aquí, número 25, pero as dársenas hai 24, moi boas. Sí, efectivamente, boas tardes. Efectivamente son 24 as dársenas que temos aquí operativas nestes momentos. Porque que número falta? Pois falta o número 13. E por que razón? Pois a razón de que falta o número 13 foi unha decisión tomada pola dirección de obra no seu momento, e eu imagínome que sería tamén pois emulando outras terminais como son os aeroportos onde tamén está a ausencia desa porta de embarque número 13. Bueno, din que o que funciona non tocalo, así que pode ser por iso. A xente que veña ata aquí tamén vai ter unha boa viaxe, iso seguro. E falando de intermodal, isto vai ser o epicentro de viaxeiros que veñan aquí a Galicia. Notase xa ese transcurso de persoas? Pois sí, evidentemente sí que se nota. É certo que estamos nun momento complicado, a mobilidade todavía está resentida polo tema da COVID, pero sí, efectivamente, o feito de estar integrados, estar xunto á estación de ferrocarril favorece esa intermodalidade, como decía. Nos ao longo do verán xa se viron, hubo xente que viña aquí, que perdía un tren, que intentaba coller o autobús e viceversa tamén. Moi ben, moitísimas grazas por atendernos a José Ramón Mosquero, xerente de Tusa, moitas grazas por estar connosco. Gracias a vos, bo día. E falando do número 13, somos galegos supersticiosos, sí ou non? Pois moi atentos que aquí o imos a ver. Hoxe no Fun polo Aire facemos unha reportaxe sobre as supersticións. E como a verdade é que non sabía moi ben como empezalo, pois acabo de colocar aquí unha escaleira. O tema é que salín á calle e lle preguntei aos gallegos e ás gallegas si somos supersticiosos. Hoxe no Fun polo Aire da Televisión de Galicia saímos á rúa para falar das supersticións. Ti eres supersticiosa? Más o menos. No mucho, la verdad. Si pasa un gato negro me da como un poco de... De mal rollo. Sí, exacto. Si hay, por ejemplo, un andamio, suelo pasar por el lado contrario, pero por lo demás no suelo ser mucho. No, sobre todo nos números número 13 o número 11. A mí me parece unha tontería, pero bueno, son creencias, ¿no? Hai nas que respetar, entonces... Xa temos a opinión pública, nós queremos falar con Rafa Quintía, antropólogo. Bo día, Rafa. Bo día, claro. Un pouco para saber diferenciar entre crenza e superstición. Bueno, básicamente é o mesmo, depende do prexuizo co que mires esa crenza. O termo superstición é algo despectivo que fai referencia, o dicionario di, ás falsas crenzas. Realmente as crenzas que non son as dominantes ou do discurso ideolóxico dominante, non? Por exemplo, superstición pode ser levar unha castaña das bruxas no peto, pero non é superstición rezarlle un santo. En realidad non hai nin verdadeiras nin falsas, son todas crenzas. Soy canaria. Eres canaria. Y en Canarias, ¿qué tipo de supersticións hai en la gente? Yo creo que más o menos lo mismo, ¿no? O sea, ¿Sí? una sí. Pero con plátanos. No creo, no. Miña nai. E crees que os galegos somos na maioría supersticiosos? Sí, a ver, las ailas, claro. A xente maior, por exemplo, sí que creen esas cousas. Eu creo que sobre todo antigamente nas aldeas levábase bastante eso de a supersticións, a verdade, e ven de historia de atrás, dos castros inclusivamente. Unha moi típica, por exemplo, era non pasar por debaixo da pá do forno cando se estaba enfornando. Cando a xente cociñaba, facía o pan na casa, pois a pá do forno, moito cuidado de non pasar por debaixo, que é un dos tabús máis arraigados no mundo dos mariñeiros, que é nunca levar un paraugas a bordo, non meter un paraugas nun barco. O lume, por exemplo, o lume considerase sagrado, existe
a idea, serían tabús, ¿no?, de que cuspir yo lume trae mala sorte. Somos practicantes, pero forman parte da nosa cultura, non é algo nin negativo, nin despectivo, simplemente forma parte de todo ese corpo de creencias. Entón, eu creo que seguimos practicando, pero tampouco nos amarga nin nos condiciona de maneira generalizada a vida. É un elemento máis da nosa cultura. O Nadal é tempo para comer algo diferente, un marisco rei.